Este último tema sobre o franquismo montase un pouquiño cos dos últimos que vimos, o da evolución da economía e o da oposición. Así que algunhas das cosas que se explicarei xa están explicadas nos temas anteriores, como recordades polo que vimos no tema sobre a evolución económica da ditadura. A partir de 1973 principia unha profunda crise motivada pola suba dos precios do petróleo, que vai afectar a toda Europa e especialmente a España. E vai ser neste contexto de crise económico nos que se produzca a agonía e o fin do franquismo. Anos ademais no que todos aqueles problemas ou aquela mala base que tiña o crecemento, o milagre español dos anos 60, pois van a sair agora a luz. A reducción do turismo vai afectar a todos os sectores asociados. Hai un incremento do paro, unha reducción tamén das remesas que enviaban os inmigrantes, porque algúns inmigrantes perden os seus traballos en Europa, a crise é unha crise mundial. Os gastos do Estado tamén se reducen, porque se cobran menos impostos, sobre todo impostos indirectos, e isto ten unha incidencia todavía maior na crise, porque se reduce o gasto público en infraestructuras, e o cual afecta tamén a todas esas industrias asociadas de construcción, transporte, o que significa un maior incremento do paro, e ademais tampouco hai diñeiro para gasto social, non hai cobertura para todos estes novos parados. Nesta situación vaise incrementar tamén o malestar contra a ditadura. Ao que xa coñecemos, que falamos noutras ocasións, dese cambio nas mentalidades e nas costumes, importante tamén a aparición dunha nova xeración nestes anos que non coñeceu a represión dos anos 40, que non ten, por tanto, ese medo que tiñan os seus maiores a dictadura. Bueno, ademais de todo isto que xa falamos, agora hai factores novos. O inmobilismo do réxime faise patente, está claro que, vamos a verlo agora enseguida, que non hai intencións de cambio. A crise económica, a partir do ano 73, provoca, sobre todo, un maior descontento entre a clase obreira, pero tamén entre as clases medias, que ven como diminúen a súa capacidade económica e unha clase obreira que, sobre todo, que é máis afectada. As protestas por esta situación mestúranse coa protesta política. A millora da condición de vida parece ahora xa ligada claramente ao fin da dictadura. Ante esta situación, a resposta do réxime vai ser a habitual. A represión incrementase notablemente nas rúas, e a policía actúa cada vez con máis dureza, son máis frecuentes as detencións, os encarcelamentos, os casos de maltratos e torturas nas comisarías, pero ahora a represión cada vez é contestada dende a rúa con máis manifestacións, con máis protestas. E a isto sumarlle un elemento novo que vai ser o exemplo, o efecto que ten a Revolución Portuguesa de abril do 74. 5 de abril, un grupo de xóvenes militares inicia un movimento, un golpe de Estado que va a dar lugar á caída da ditadura e ao establecemento dun réximen democrático. Isto, por un lado, supón unha especie de impulso, de axuda, de esperanza para quen están na oposición e ao mesmo tempo xenerou unha enorme alarma no réximen, que se pode aplicar ese vello refrán de cando vexas as barbas do teu veciño cortar, pon as túas a remodo, non? Este malestar tradúcese en un incremento da conflictividade. A mobilización obreira vai ser constante dende o ano 73, a mobilización estudiantil que xa viramos nos anos 60 continúa e cada colle máis forza. Ese novo terrorismo, esa nova forma de oposición armada que nacera a finais dos 60, pois tamén aumenta as súas accións nestes últimos anos da ditadura, do 73 ao 74, ETA e o FRAP incrementan os seus atentados, alcanzando pois a súa cota máxima nese atentado contra Carrero Blanco, que comentaremos logo, que marcou un fito importante para o réxime. Continúa o conflito cun sector da Igrexa, eses curas obreiros, e agora, ademais, coa Igrexa vasca que se decanta cada vez máis do nacionalismo, do lado do nacionalismo. E a oposición,
comeza a organizarse xa non tanto para derrubar unha ditadura que ve que non pode derrubar e que ademais conta con que caiga polo seu propio peso coa morte do dictador. Bueno, conta con que caiga o dictador, pero teme, e con razón, que a dictadura intente prolongarse. Así que trata de coordinar esforzos para ver como impulsar ese cambio cara á democracia unha vez desaparecido o dictador. Como romper coa dictadura. Neste momento, a oposición en 1974 opta claramente por unha posición rupturista. Formanse diferentes plataformas que xa comentamos, lideradas por dos grandes grupos nestes momentos, o PC, por un lado, que impulsa a Xunta Democrática, e o PSOE, que impulsa a Plataforma Democrática. Pero o sistema parece que está disposto a resistir. Nos últimos anos triunfa o inmobilismo, esa intención de manter o réximen nas súas esencias. O réximen amosa que o cambio dende dentro resulta imposible. O aumento da represión frente á oposición, as condenas a morte no proceso de Burgos, aínda que foron logo conmutadas, significaron un aviso sobre como vai a reaccionar o sistema. O incremento da represión nas rúas non deixa lugar a dúbidas. A dictadura está disposta a resistir. E para deixalo claro, Franco nomea presidente de goberno en 1973 a Carrero Blanco. Ata ese momento, a presidencia do goberno e a presidencia do Estado, a xefatura do Estado, estaban concentradas en Franco e por primeira vez va nomear un presidente de goberno distinto a él mismo. Isto ven dado en parte polo deterioro físico do dictador. Franco está moi vello e xa non se pode ocupar das tarefas do día a día do goberno da nación. Delega esas funcións en Carrero Blanco, un vello amigo, colaborador dende a época da Guerra Civil e que ademais pertenece a ese sector inmobilista. O nomeamento de Carrero Blanco confirma, sin lugar a dúbidas, as intencións da ditadura de perpetuarse despois da morte de Franco. Pero a morte de Carrero Blanco na Operación Ogro, ese atentado de ETA, en decembro de 73, vai a frustrar, en certo modo, este proxecto da ditadura que vai ter que readaptarse. O atentado supuxo un golpe importante tanto para o dictador, Carrero Blanco era un amigo persoal e o dictador notou esta perda, pero tamén para o que era o propio sistema. Isto xenera no réximen unha certa sensación de fragilidade, a cual vai responder de novo con ese incremento da represión. Se no proceso de Burgos as condenas a morte foron conmutadas, no seguinte proceso non vai a pasar así. Así, no ano 74, o fusilamento de Salvador Puig Antich e, en setembro de 75, o fusilamento de 5 condenados, 3 do FRAP e 2 de ETA, que van poñer colofón á escalada represiva desta agonía do franquismo. O réximen ten que readaptarse á nova situación e vaise nomear presidente de goberno Arias Navarro, que vai ser o último presidente da dictadura e tamén o primeiro presidente de goberno da monarquía, como vamos a ver despois. Bueno, Arias Navarro inicia o seu mandato cunhas aparentes intencións de apertura, con certas promesas de reforma, o que se ven chamar o espírito do 12 de febreiro, pero esas promesas vanse ver pronto frustradas. Ao cambio de 2 ou 3 meses, destituíse aos ministros máis aperturistas, máis partidarios de facer algúns cambios dende o réximen. Non son demócratas, pero son partidarios de facer certos cambios que permitan á dictadura modernizarse e sobrevivir. E vólvese ao búnker, a inmobilismo. Búnker é como se denominará nesta época aos partidarios de manter o franquismo nas súas esencias máis puras. E Arias Navarro, que inicia o seu mandato como un aperturista, aos propios meses demostra a súa verdadeira cara, que é a dun franquista
do mundo. Volve a represión ante as protestas, xa comentamos antes, a execución de Salvador Puigdentís e as execucións de setembro do 75, a aprobación dunha nova lei, unha lei antiterrorista que vai permitir ao goberno ter un instrumento máis eficaz de loita contra a oposición. E estes problemas de Arias Navarro, xa coñecidos, súmase un novo problema que é o do Sáhara español. A presencia española no norte de África, recordades que xa deu lugar a importantes conflictos a inicios do século. A mediados dos anos 50, España abandona o seu protectorado en Marrocos, Marrocos acada a súa plena independencia. Bueno, pero dende finais dos anos 60 surden serios problemas nese territorio. Por un lado, a poboación que habita nese territorio, os saharauis, demandan a súa independencia e nace un movimento, o Frente Polisario, que vai loitar pola independencia do Sáhara Occidental. A altura de 1975 xa non quedan apenas un par de colonias europeas en África, as colonias portuguesas xa independízanse pouco antes da Revolución dos Craveis, o Sáhara Occidental aparece como unha anomalía e a loita pola independencia por parte deste Frente Polisario conta con simpatías importantes. Pero Marrocos, Arxelia e Mauritania, os países que teñen fronteira con Sáhara Occidental, reivindican a súa vez este territorio como propio, ou parte deste territorio como propio. A reivindicación máis importante, a que fai máis presión, é a marroquí. Pois ben, coincidindo cos últimos momentos da ditadura, coa agonía física de Franco, Marrocos move pezas e incrementa a súa presión para apropiarse do Sáhara Occidental. Organizou o que se chamou a Marcha Verde, que foi unha ocupación, entre comillas, pacífica e civil do Sáhara Occidental. Xuntouse a milleiros de marroquís nas fronteiras co Sáhara e se lles incitou, dentro do goberno marroquí, a pasar a fronteira, colocando as autoridades españolas na tesitura de ou ben utilizar a forza e a violencia e disparar contra estes ocupantes que en principio eran civiles desarmados, ou ben ceder a súa presión. A resposta do réximen nun momento en que non hai, en que a cabeza dirixente Franco está incapacitado, na que está facendo fronte aos problemas de incremento da oposición interna, na que está máis pendente do que vai pasar a morte de Franco, pois foi, en certo modo, desfacerse do problema dunha maneira rápida e sen contar para nada coa propia poboación saharaui, firman os acordos con Marrocos e Arxelia e Mauritania, polo que cede o territorio do Sáhara español para que o repartan entre eles, basicamente. Matices es eso. Arxelia vai renunciar rapidamente a esta reivindicación e van ser Marrocos e Mauritania quienes repartan o territorio saharaui. Pero isto non vai ter un reconocimiento internacional, non vai ser aceptado pola maior parte nin pola ONU, en primeiro lugar, nin pola maior parte dos países democráticos occidentais. Se nace un longuísimo conflicto entre quienes defenden que o Sáhara Occidental debe ser un país independente, o Frente Polisario, e Marrocos, que asegura que iso debe de formar parte do seu territorio. Conflito que, ahora mesmo, prácticamente casi 50 anos despois, sigue sen resolver. O Sáhara Occidental está ocupado militarmente por Marrocos e unha parte dos saharauis, os partidarios do Frente Polisario, bueno, e os seus fillos e netos, con todos estes anos que pasaron, viven en campos de refugiados no sur do Sáhara, en Arxelia, en Mauritania, na zona do deserto, porque non recoñecen esa presencia marroquí. A ONU non recoñece a ocupación marroquí, o sea, non recoñece que o Sáhara forme parte de Marrocos e propón a celebración dun referéndum para solucionar o problema. Pero o referéndum é realmente complicado facelo agora porque, claro,
Marrocos defende que voten todos os que agora habitan o Sáhara Occidental, que son maioritariamente marroquíes do norte que se desplazaron cara ao Sáhara. Mentes que o Frente Polisario defende que só podan votar os que xa habitaban no Sáhara Occidental antes do ano 75 e os seus descendentes. E de momento o problema está sin solución. Franco morre un 20 de novembro de 1975. Durante os meses anteriores, especialmente durante o mes de outubro, parte de novembro, o país estaba totalmente pendente da evolución médica do dictador. Todos os días na televisión daban un parte médico anunciando as melloras, o empeoramento. A verdade que era unha prolongación continua dese agonía que xeneraba unha enorme ansiedade no país. Hasta os nenos pequenos estábamos pendentes do asunto. Recordo as conversacións cos meus amigos, sendo un rapaz, indo cara ao cole, nas que falábamos que va a pasar cando morra Franco? E habrá outra guerra? Cebos hasta onde tiñamos o coco comido, asumida a idea de que Franco era o salvador da patria, que falábamos de que cando desaparecera Franco se iba a haber unha guerra ou non. O mércoles pola tarde, 19 de novembro, ao rematar a programación infantil, sale un anuncio na televisión no que ven decir que ante a gravidade do estado de saúde do xefe de Estado vaise cambiar a programación da televisión. Ese mércores, creo recordar, había na tele un programa destos de variedades, nos que se entrevistaba xente, había un poquinho de música, un programa que parecía demasiado frívolo para a situación na que estaba o país. Entón decidiron cambiar a programación e programar para ese día unha película de guerra, unha película que era Obxectivo Birmania, con Errol Flynn, máis ni menos, seguro que iba a haber unha ensalada de tiros. Naquela época os nenos mandábanos cedo para a cama, porque ao día seguinte había que madrugar para ir ao cole. Eu dixenlle ao meu pai, papá, díxame quedar a ver a peli de Errol Flynn. No, para a cama, que mañá hai cole. Eu, nas miñas dotes predictorias, dixenlle, pero home, como que va, se mañá vai morrer Franco, xa verás como non hai cole. Que non, que hai que ir para a cama. E quedeime ese día sen ver o Obxectivo Birmania. Bueno, vin anos despois e estupenda. Pero ese día tiven que ir para a cama. O día seguinte levanteime pola mañá, nos levantamos todos e ali fomos ao colexio. Bueno, a parada do cole onde nos recollía o autobús. Naquelas paradas do cole, recordar que estamos na época do baby boom, había decenas e decenas de chavales e chavalas, bueno, separados, cada un xogando o noso, rapazas xogando a goma, a corda, e a maior parte dos rapaces pois xogando ao fútbol, e unha algarabía tremenda na parada. Xogábase ao fútbol con un estilo peculiar, que era o estilo en cuña. Consistía en que aquel que collía o balón corría con el, intentando que os demais non o quitaran, e cando alguén lograba quitar o balón, pois volvía a facer todo o resto dos rapaces, como formando unha cuña perseguindo ao que tiña o balón. Sistema que deu lugar á aparición de grandes xogadores, de control de pelota, iso de pasar, centrar e compartir, eso non iba. Normalmente o xogo acababa cando viña algún besta, pegaba unha pata do balón e quedaba embarcado nun balcón da vecindade. Pois ali estábamos todos xogando ao fútbol e estaban berrando e tal, cando pasou un señor e nos dixo: nenos, que facedes? Veña para casa, que morreu Franco e non vai haber cole. Pois podedes imaginar o que se montou. Bien, viva, ben! Todo o mundo, os rapaces gritando, non hai cole, claro, a berros. O home quedou asustado para aquilo que montaste. Rapaces, calade. Non fora ser que lle exixiran responsabilidades por esa manifestación espontánea da alegría de todos os nenos. Así que, alá nos fomos para casa. 2 días de luto sen clase. E despois, un día máis sen clase para celebrar a coronación. Foi, creo, o único momento na miña vida en que afloraron certos sentimentos monárquicos. Un día sin clase. Bueno, claro, quedamos pensando a ver a próxima cando pasa algo nos volven a deixar sin clase. Bueno,
Eu conto vos isto para que vos fagades conta de que eu, sendo un rapaz, apenas tiña 10 anos, e quedoume gravado o recordo dese momento pola tensión e a importancia que se daba. Todos os maiores non facían máis que falar dese asunto.